Bo día, compañeros e compañeras. Hoxe se de xullo, como sabíades, tínhamos reunión a primeira hora aquí na sede da patronal. Van ser as 3 da tarde, dimos por concluída esta reunión. Desgraciadamente, a patronal négase a escoitar as xustas reivindicacións do sector do metal, négase a querer garantizar o poder adquisitivo de todas e todos nós, négase, polo tanto, a incrementar ese 6,5 as tablas do 2021. A patronal parece que ten oídos sordos e que non quere escoitar as nosas outras pretensións. Polo tanto, o que compre no día de hoxe é preparar as xornadas de folga que nos convocan este mes, estas 6 xornadas de folga para que sean tan ou máis exitosas que a folga do pasado mes, e polo tanto, demostrarlle así esta patronal para que nos queira escoitar unhas por todas, que a loita é o único camiño, que a nosa vontade de levar a folga adiante está máis viva que nunca, e, polo tanto, hasta que haya un convenio digno que garante o noso poder adquisitivo, aquí, pola parte da CIGA, non se vai mover ninguén.